Bueno, en canto ás manifestacións do voceiro do Partido Popular, falaba das tasas, de que non se crea ninguna tasa. Bueno, unha trampa moi burda que fai, unha manipulación bastante burda. Xa sabemos que a Lei Estradas non crea tasas. Pero se non crea tasas, eso, a vontade do Partido Popular non é crear tasas, porque se inclúe no artigo 31, no artigo 34. Por que? Xa sabemos que é a legislación tributaria. Pero poderían imponerse tasas, por exemplo, para a utilización das estradas galegas, se non constase isto na legislación de estradas. Porque se non, podíamos la retirar. Se non crea tasas, se non hai vontade de crear tasas, por que non retiramos o artigo 31, como pedíamos nós? Xa, para que? Algo parecido ao argumento do canon d'auga tamén, de que non se iba a cobrar os pozos, as captacións propias, mentras non se cobra, nin as comunidades de vecinos. Por lei se permite cobrar, ainda que haixa unha bonificación do 90%, se permite cobrar. Si non diga o meu artigo que digo o contrario. Por tanto, as tasas, esta lei permite a imposición de tasas. Non crea tasas, evidentemente, porque non as podería crear, pero sí que permite a aplicación de tasas. En canto decía do modelo da lei de 1994, hombre, pois, claro que houve a base da inxección de dinheiro europeo, houve moita inversión en infraestructuras. Permítame discrepar no sentido do modelo polo que obtuvo o Partido Popular. Para nós non é un modelo axeitado. O desenvolvemento da lei do ano 94, o que permitiu foi 20 anos sen resolver, por exemplo, a accesibilidade ás áreas metropolitanas. O empeoramento do transporte colectivo, a priorización das líneas de AVE radiais, conexión obsesiva coa meseta frente á vertebración do país. Priorizouse tamén o desplazamento en automóvil e desplazamentos individuais frente ao transporte colectivo. Por lo tanto, aí tampouco estamos de acordo de que fora un éxito. Priorizouse unhas cuestións ideolóxicamente cas que nos non estamos de acordo. Falaba vostede tamén dos beneficios das empresas, de que para sair da crisis as empresas teñen que ter beneficios. Para sair da crisis o que fai falta é que a xente teña traballo, que teña dinheiro para vivir. E iso non sempre se consigue cando as empresas teñen beneficios. Ademais, dentro da súa ortodoxia neoliberal ou liberal, dice que os beneficios das empresas son en base a que asumen un risco e aportan un capital. Pero neste caso, fan negocio sin ter risco e sin aportar capital. Por lo tanto, son bastante, os neoliberais bastante heterodoxos. Non? Non sei se o meu é un modelo chavista ou non. O que si é certo, que a mí non me gusta, que me roube. Eso sí que é certo. Creo que, máis ben, é un modelo do sentido común. Non? En canto a seguridade xurídica tamén, aumenta a seguridade xurídica. Isto sempre se dice todas as leis. Xa lle dixen coas cuestións, artigo 23.4 e artigo 28, que vai a crear inseguridade xurídica nos procedimentos de expropiación. E se non contesten, estes dous artigos van a crear inseguridade xurídica, porque nas expropiacións, cando se expropie en base a clasificación urbanística e o afectado saia perdendo, aí ten contencioso o canto e ten inseguridade xurídica. Por tanto, iso tamén é mentira. En definitiva, nos xa dixemos, é o modelo do Partido Popular. O negocio das empresas, o negocio da colaboración público-privada, aquí puxemos exemplos. Claro que si foi un nefasto negocio, é un nefasto negocio, vai a ser un nefasto negocio para as arcas públicas. É un auténtico saqueo, como se demostra na AP9, onde sempre se privatizaron os beneficios e se socializan as perdas, nas Radiais de Madrid, no Hospital de Vigo, etc. Por tanto, este é o modelo que nos propón o Partido Popular. Con respecto ás emendas dos outros grupos, apoyamos as do Bloque Nacionalista Galego íntegramente, as do Partido Socialista de Galicia, agás a número 73, na que nos abstemos, e tamén apoyamos dúas do Partido Popular, porque sí que creemos que melloran o texto. E nos, aí, debe ser que non somos moi rígidos na nosa ideoloxía, que sí que as apoyamos. Por tanto, a pesar deso, o noso voto, evidentemente, vai ser un contra o ditame. Moitas gracias. Moitas gracias.